Son moitas, ademais, as administracións e institucións que tamén van festexar este 8M. Quen dá agora para falar da actualidade da UNED en Lugo ca súa directora Ana Traseira. Que tal, como estamos? Moi bo día, que tal? Moi ben, grazas. Hoxe moi ben acompañada, eh? Sí, sempre veño moi ben acompañada últimamente o estudio, a verdade que non me podo queixar. A parte de Álex Rodríguez, que xa temos máis coñecido nesta casa, temos a coordinadora académica Trini Veiga, que Trini, menos mal que estabas malita. Bueno, ahora xa estou recuperada. Que catarrazo. Bueno, igual eu teño tamén, mira de que voz. Algo está pasando. Sí, está claro que sí. Algo sucede. Bueno, dicía eu, Ana, o 8M tamén se celebra na UNED. Sí, nos de feito non celebramos o 8M, celebramos o mes de marzo completo. Que nos parece pouco. O 30. Nos parece pouco celebrar o 8M. Eu creo que o 8M hai que celebrarlo tamén todos os días, pero bueno, nos por eso ao longo de todo o ano facemos moitas actividades vinculadas á muller, pero pois o mes de marzo sempre o dedicamos especialmente á muller con unha serie de actividades, un programa completo para pois render homenaxe e para conmemorar, e non só iso, para reivindicar. Que eso é moi importante. Álex, que pautas ou que programacións tedes pautadas para estes días? Pois mira, para iniciar a conmemoración deste día da muller, o primeiro que imos facer é un videopodcast de entrevistas da man de 6 mulleres de Lugo e da provincia de Lugo para reivindicar pois o papel destas mulleres que están preto de nós, non? O videopodcast chamase Voces que abren camiños e, bueno, pois intentaremos estrear o propio día 8 de marzo nas diferentes redes sociais da UNED e ir sacando pequenas pílulas pouquiño a pouco ao longo de todo o mes. Vale, moi interesante, non, Ana? Sí, eu creo que sí, que ademais, bueno, pois temos mulleres que hai que darlles pois o mérito que teñen e de alguna maneira pois sacar a relucir o seu traballo e as súas figuras, e o ano pasado xa fixemos unha cousa semellante tamén para poñer en valor pois estas mulleres de Lugo, e este ano pois como temos tantas mulleres maravillosas na nosa provincia, pois vamos a sacar novas, que todas as que están son, pero poderían estar moitísimas máis, porque só los collemos as 6, así que bueno, pois un camiño, ademais quedará aí grabado para a posteridade e para irlo vendo pouco a pouco. Tamén vades facer unha pequena viaxe ao pasado. Sí. Temos o Herbarium et Venenum, que é un curso de extensión universitaria sobre o corpo, medicina e riturais femeninos en Hispania, na antigua Roma, e bueno, ese empezou o 18 de marzo e continúa ata o 13 de maio. E logo, pois, como ven sendo tradicional, sempre facemos as xornadas aprendendo feminismo. Creo que é moi importante aprender feminismo. Ademais, acaba de salir pois unha enquisa de FAD donde se falaba de que os nenos e as nenas, os rapaces e as rapazas, pois como que lles parecía que non estaban a favor ou non se consideraban feministas, ou lles parecía que o feminismo pois era negativo, ademais nunhas cifras bastante elevadas. Entonces eu creo que hai que reivindicar o feminismo, o papel que tivo para chegar ata aquí, e creo que é moi importante. Por iso sempre, todos os anos, aprendemos feminismo dun xeito ou do outro. Esas xornadas aprendendo feminismo, que me falades delas? Pois sí, aprendendo feminismo, en concreto xenealoxía feminista, non? Ao longo da historia, mulleres para pensar, ideas para defender, é o nome que acompaña tamén a unha exposición que teremos na UNED entre o 24 de marzo e o 24 de abril. Estará ubicada no terceiro andar do noso centro. E, bueno, pois estas xornadas serán impartidas por Uxía López Mejuto, María del Carmen Agüín González e María Carmen Díaz Simón. Todo isto, pois, como ben decíamos, para estirar durante todo o mes, ao longo de todo o mes, a celebración ou a conmemoración, mellor dito, deste 8M. E para pechar, unha exposición, ademais, de xenealoxía feminista. Sí, bueno, eu quero agradecer agora, aproveitando pois o Foro Feminista de Lugo, que todos os anos colaboran desinteresadamente con nós para facer este tipo de actividades, e bueno, pois xa levamos as estas xornadas aprendendo o feminismo, e bueno, a exposición pois terémola durante un mes, é dicir que nos vamos a prolongar coa celebración do 8M ata o 24 de abril. Así que creo que é moi importante. Unha cousa que eu
eu sempre valoro é que normalmente as xornadas que aprenden do feminismo nunca as facemos coincidir co 8M, porque hai demasiada concentración de actividades e quizáis non nos dá tempo a ir a todo. Entonces, bueno, se o facemos así un pouquiño máis a contagotas, pois podemos ter máis oportunidade de asistir a todas estas opcións que se nos ofrecen. Pois un mes completo de cor violeta tinguida, temos que meternos xa de cheo no que ven sendo o ámbito do estudo, da formación. Vou con Trini, porque Trini temos todavía matrícula aberta para este segundo cuatrimestre, non? Sí, efectivamente está aberta o día 11 de marzo. Entonces, todos os alumnos que se matricularon no primeiro semestre, que queiran ampliar a matrícula en asignaturas do segundo semestre, poden facelo neste período. E tamén aqueles alumnos que, bueno, pues que non estuveron no primeiro cuatrimestre interesados e queren iniciar agora os seus estudos universitarios, tamén poden facelo tamén neste momento. Xa digo, ata o día 11 de marzo. Falando de inteligencia artificial, que falábamos fai como un par de semaniñas que se vai implantar este novo grado, bueno, que nos podes contar dele? Bueno, pois é un grado que recentemente se aprobou, bueno, vamos a implantar o próximo curso. Evidentemente estamos moi ilusionados coa súa implantación, porque é un grado que creemos que vai a ter moitísima aceptación. A inteligencia artificial é algo co que temos que convivir diariamente. Entonces, bueno, pois creo que vai ser moi útil os estudos que podamos ofrecer aos nosos estudantes relacionados con este ámbito. Viaxamos cara a Lugo Poética. Eu quero facer un momento unha detención aquí no campo da inteligencia artificial, porque Trini tennos que contar un proxecto moi interesante que estamos a desenvolver no campo da inteligencia artificial, ademais un proxecto pioneiro a nivel mundial. Bueno, en realidad... Trini, pero claro, como ibas a olvidarte desto, por favor? Bueno, é un proxecto que iniciaremos no próximo curso académico, e que está vinculado pois a relación previa que tivemos cun grupo de innovación docente da Facultade de Ciencias Económicas e Empresariais da UNED. A raíz desa relación pois iniciamos unha serie de investigacións relacionadas co campo da aplicación da inteligencia artificial na educación. E no próximo curso académico, en colaboración cun catedrático da Escola de Inxeniería Informática, con Jesús Boticario, o que dende aquí supoño que non nos escoitará, porque unha persoa que reside en Madrid, bueno, pois supoño que non nos escoitará, pero queremos trasladarlle o noso agradecemento porque apostou por nosotros, polo noso centro asociado. Creo que é importante tamén poñer en valor esa aposta que el fai polo noso centro. E bueno, unha persona que leva traballando moitísimos anos en temas de investigación relacionadas con inteligencia artificial e a aplicación desa inteligencia artificial na educación. E vamos a poñer en marcha este proxecto de aplicación da inteligencia en colaboración cos nosos profesores e tutores. De feito, tivemos unha reunión a semana pasada para un pouco expoñerlles as distintas fases do proxecto, en que consiste ese proxecto. Estamos, a verdade, que moi ilusionados porque salga adiante e que os nosos alumnos se poidan beneficiar desta iniciativa. Como para menos. A verdade é que fixo ben gana deténdose nese sí, no, porque non só iso, senón que Jesús é unha persoa que leva máis de 40 anos traballando no campo da inteligencia artificial. El traballaba no inteligencia artificial antes de que houbera inteligencia artificial, que isto, e ademais pois formouse en Carnegie Mellon con un dos pais da IA. Bueno, que pretendemos é axudar, que é o bonito. Buscamos, pois, coa inteligencia artificial axudar ao alumnado e ao profesorado para que a aprendizaxe de alguma maneira mellore e saber identificar cando o alumno ou alumna teñen dificultades e como poder axudarlos, saber por qué, que sexa tamén dende o punto de vista ético, bueno, que nos explique ao profesorado que pasa, por que ten dificultades, onde podemos axudarlle, etc. Entonces, bueno, creo que é un proxecto moi interesante e do que merece a pena tamén falar, e moitas gracias, Jesús, por apostar por nós. Facemos logo un alto no camiño para falar de Lugo Poética, que segue en marcha esta terceira edición. Pois, evidentemente, de feito, quedousenos aí no tinteiro a última vez que pasamos polo estudo. Evidentemente, hai que falar desta fermosa iniciativa. Comeza a terceira edición de Lugo Poética 2026. En realidade xa comezou o pasado 19 de febreiro coa visita da parella de poetas Diana Varela Puñal e Chelo Galloso Díaz
Pois, bueno, este ciclo desenvolverase ao longo de todo o segundo cuatrimestre de 2026 mediante 6 encontros con parellas poéticas. As sesións, como sempre, serán públicas, abertas a toda a cidadanía, e tamén haberá opción de seguilas a través do streaming, pois serán emisións gravadas e retransmitidas por toda a rede de comunicación da UNED. Son unhas parellas poéticas fenomenais, presentadas por Xulio Cid será o coordinador de todos os encontros, presentada por Xosé Carlos Ulloa. O 18 de marzo temos a dúas mulleres, Sonia Arias e Elena Pérez. Pois anotamos para que non se nos... A 6:30, non esquecerse. Ademais, dúas mulleres tamén aí no campo da poesía. Como ten que ser. Por certo, antes de rematar, que vexo por aquí unha cousa moi interesante, isto de teixendo vínculo de confianza co teu perro adoptado. Que é isto? Por favor, Álex. Pois, necesito enterarme despois de semejante titular. Pois sí, dentro destas actividades de extensión universitaria que, como ben sabemos, sí, pois a UNED de Lugo está moi concienciada, moi familiarizada con este tipo de actividades. Vimos de facer unha do gato, que ainda está en curso. Pois agora pasámonos a outro animal de compañía, non? En concreto, co perro, cos cans que son adoptados. Efectivamente, é unha actividade divulgativa, pois centrada en fomentar esa convivencia respectuosa, de confianza entre as persoas que adoptaron recentemente o seu novo compañeiro de vida, non?